A mellora global da estrada PO 190 en Valga vai camiño de seren unha realidade. A Xunta xa sacou a licitación o proxecto, que contempla diversas actuacións. A máis destacada, a creación de novas beirarrúas. Tamén se levará a cabo unha reparación xeral da rede de pluviais. Colocaranse barandas de protección pros peóns e instalaranse pasos de cebra sobre elevados. Pro alcalde da localidade, con esta actuación dase resposta a unha vella reivindicación, ao tempo que se dá solución a vellos problemas. O problema que existía é que hai unha tubería de fai moitísimos anos mezclaba, unía aguas pluviales con o saneamento. E eso no inverno pois o que representa é moitos máis metros cúbicos de aportación á depuradora cos consiguientes desbordamentos, non? E as aceras que están, as beirarrúas que están, pois son casi 20 e pico de anos casi os que levo eu aquí. A actuación implicará a renovación desas beirarrúas que mudarán agora en sendas peonís. Dentro do plan de sendas que estamos tamén implantando en toda Galicia, en toda a provincia de Pontevedra, pois creo que aquí francamente vai a quedar moito mellor que as actuales beirarrúas que xa levan, teñen moito tempo, que me dicía o alcalde que foron feitas incluso con un obradoiro de empleo, como se chamaba en aquel momento, unha casa escola taller, daquelas que había antes e que, fíjate a cantidad de anos e bo resultado que deron, non? A licitación desta actuación xa foi publicada no Diario Oficial de Galicia. Os traballos arrancarán en cuestión de semanas e prolongaranse durante os vindeiros 5 meses. Nós entendemos que é unha obra moi necesaria e que vamos a acometer, como digo, pois nos próximos días, nos próximos meses, en canto hoxe a licitación, por un importe que ronda casi os 360.000 euros, polo tanto é unha inversión importante tamén, de todas as que da Consellería de Infraestructuras están acometendo, como digo. Os traballos vanse executar ao longo de 1.300 metros, aproveitando a actuación vanse repintar as marcas viarias e tamén se vai renovar a sinalización horizontal e vertical.